Con el resultado de la provincia de Pontevedra, hoy Feijóo no sería presidente de la Xunta de Galicia. Esta é a valoración que fan os socialistas dos resultados electorais do pasado día 12. Tras conseguir dos deputados máis na provincia de Pontevedra, o Partido Socialista asegura que obtivo un resultado positivo grazas á súa unión interna. Todos juntos fuimos capaces de hacer una gran campaña y todos juntos fuimos capaces de llevar al Partido Socialista a este resultado, que son dos diputados más en la provincia de Pontevedra. A pesar de obter case 14.000 votos máis na provincia, os socialistas aseguran que non están orgullosos cos resultados globais. Por iso, a Agrupación Vermella realizará un comité provincial nos vindeiros días para analizar todos os errores cometidos nesta campaña. Vamos a convocar para la tarde del día 23, en un espacio abierto, a todos los y las militantes, a su máximo órgano entre congresos, que es el Comité Provincial, pero de una forma abierta para que todo aquel militante que quiera participar pueda participar y expresar en el foro interno del partido cuál es su opinión, en lo que hemos fallado y cuál es el rumbo que debemos de seguir en los próximos años. Os socialistas creen que o modelo da provincia de Pontevedra é un modelo de éxito. Por iso, David Regades asegurou hoxe que traballarán en facer un partido socialista forte para liderar Galicia nas vindeiras eleccións autonómicas.